Coa chegada do outono chegan os cogomelos e con eles o outono micolóxico. A agrupación Cantarela celebra en Vilagarcía a 36ª edición deste festival, un programa cunha ampla oferta de actividades. Cada ano tamén sigue respondendo o público, van a tomar esas delicatessen que nos dá a nosa terra, porque a verdad que veñen aquí cerquiña a recollelas. Xa fixeron as saídas ao campo, xa teñen as setas, temos a exposición na sala de exposicións do auditorio que participan os coles e tamén a xente que participa neste concurso de fotografía. E, bueno, pois, como vedes, ese programa intenso que abarque casi todo o mes de novembro está en marcha. As actividades que máis gozan os visitantes son os concursos. O festival acolle ata 3 certames diferentes, un de cociña que xa alcanza a súa 27ª edición, un de debuxo para nenos e outro de fotografía. Entón nos entregamos 1.700 láminas aos colexios e agradecemos ademais que eles fagan unha primeira selección. Aquí teñen que vir un número reducido porque temos unha sala de exposicións que non ten cabida para todo. Entón agradecemos esa primeira selección. Despois aquí fanse outra selección dos que saen 24 premiados. Durante os 15 días que dura o festival pasarán por Vilagarcía diferentes expertos do mundo dos cogomelos, tanto en coñecementos como na cociña. Pero o día 11 comenzan as charlas. As dúas primeiras son moi importantes porque é unha primeira de iniciación e unha segunda de consolidación de conocimiento de cogomelos. E depois temos unha sobre algas, que é unha cousa moi curiosa, que agora está en expansión, sobre todo aquí en Galicia, e outra sobre líquenes. E unha última charla, que é un show cooking de concurso de cociña, que esa facemos na pescadería. As exposicións son outra da parte fundamental deste festival. Este ano, ante as intensas choivas, pode atoparse no monte unha gran variedade de cogomelos, o que permite ter unha mostra moi completa. Pero, sin embargo, este ano empezou a chover a tempo, e desde fai 15 días o monte, ou 20 días, o monte está plagado de cogomelos. Moitas especies, ademais, que levan anos sin sair. É dicir, que realmente a exposición deste ano debería de ser importante. O día 23 terá lugar a sesión de clausura onde se entregarán os premios dos concursos. O festival pecharase o domingo 24 cun xantar micolóxico.